Señor Núñez Feijóo, creemos hoxe, desde o Bloque Nacionalista Galego, que estamos abordando un asunto que ten unha grande trascendencia desde o punto de vista político, desde o punto de vista social e tamén desde o punto de vista democrático. Estamos falando nada máis e nada menos que dunha alteración sustancial do Estado de Benestar, de políticas que o Partido Popular está impulsando desde o Goberno de Madrid, que rachan coa igualdade no acceso á sanidade, que limitan o acceso ao ensino público e que tamén atacan o noso autogoberno, que converten en papel mollado as competencias que neste momento ten Galiza. E temos que decirlle honestamente que non é de recibo escoitar as palabras como as que vostede acaba de decir aquí. A frivolidade que vostede demostra cando estamos falando de un asunto tan relevante que vai afectar a milleiros de persoas no noso país. E non é de recibo que vostede siga enganando aos galegos e as galegas. A sanidade non é gratis. Pagan aos cidadáns cos seus impostos. E, señor Núñez Feijóo, vostede sabe perfectamente que as medidas que está poñendo en marcha o Partido Popular, que quere impor o Partido Popular, son inxustas, que rachan cons principios de solidaridade e de redistribución da riqueza e que constitúen unha auténtica estafa social. Porque o PP está aproveitando a crise para desmantelar o Estado de Benestar, para desmantelar e atacar os dereitos e entregarlle a sanidade e o ensino a empresas privadas. Creemos, señor Núñez Feijóo, que estamos ante feitos moi graves sen precedentes. Fíxese, se isto é así, que mesmo hai quen falla de que estamos ante un auténtico golpe de Estado á democracia, ao benestar e ao autogoberno. E efectivamente, é un golpe de Estado á democracia porque vostedes en campaña electoral prometeron xusto o contrario do que están facendo neste momento. E porque estes decretos suberten o modelo, o pacto social do Estado de benestar e tamén o modelo institucional de reparto de competencias. E convén lembrarlle, señor Núñez Feijóo, porque ten unha memoria moi fráxel, que vostede leva 3 anos afirmando que a súa xestión iba a garantir a blindaxe dos servizos públicos, que en Galiza non eran necesario novos recortes. Señor Feijóo, se Galiza é solvente, se temos uns orzamentos realistas que blindan a sanidade e a educación, por que vai aplicar vostede estes novos recortes? Aínda non nos respondeu e o que ten que decirnos. Pedímosle tamén que deixe de esconderse e que asuma as súas responsabilidades. E asumir as súas responsabilidades pasa, en primeiro lugar, porque vostede se comprometa a defender o autogoberno de Galiza. É a súa obriga legal, política e moral. De recurra vostede estes decretos que claramente laminan as competencias galegas. En segundo lugar, debe vostede exercer como presidente de Galiza e non como un delegado do Partido Popular. Nélese aplicar os recortes que se van a producir e que o único que van a xerar son desigualdade e pobreza. E en terceiro lugar, señor Núñez Feijóo, queremos pedirlle que non se esconda. Calquera ante recortes deste calibre tería solicitado a súa comparecencia xa neste pleno. Vostede non o fixo. Aínda está a tempo. Pedímosle, señor Núñez Feijóo, que non eluda as súas responsabilidades e que solicite unha comparecencia urxente para un pleno específico extraordinario onde abordemos un asunto que ten unha trascendencia e un calibre deste. Nada máis e moitas gracias. Sabemos que a sanidade pública se financia con impostos e por iso agora os que nos poden axudar un pouco máis lle subimos as súas obrigas fiscais e tributarias. Señoría, lamento que vostede confunda o golpe de Estado coas eleccións, porque o que se aprobou na Cámara é pola maioría máis grande que nunca houve en España desde 1992. Creo que debería de rectificar o do golpe do Estado simplemente se vostede cree na democracia un pouco. Incluso non llevo a pedir que crea na democracia interna, pero sí, na democracia xeral, debería de rectificar esas palabras. Señoría, con todos os respetos, silencio, con todos os respetos, me pregunta pola defensa das competencias de Galicia. Señoría, non se trata de que Galicia exerza as súas competencias. Do que se trata é que se as comunidades autónomas a maioría e o goberno central que vostedes apoiaron exercera as súas competencias como as ten exercido Galicia, hoxe non estaría vostede facéndome esa pregunta.
Si o déficit público do total de España fora 1,6%, como é en Galicia, hoxe, vostede non me estaría facendo esa pregunta. Señoría, sobre o exercicio das competencias do Goberno de España, por fin, será criticable ou non, pero por fin hai un goberno que está intentando exercer as súas competencias na sanidade e as súas competencias na educación, legislación básica do Estado. Señoría, volvo a reiterar vostedes que a veces invocan a Constitución, que a Constitución exixe dos poderes públicos manter unha educación pública e manter unha sanidade pública gratuita e universal. E o que estamos facendo xustamente é manter unha sanidade pública e universal e manter unha educación pública e universal. Os gobernos que vostedes apoyaban, o que facían era denunciar as comunidades autónomas cando intentábamos ser rigurosos no gasto farmacéutico e aprobábamos un catálogo de medicamentos xenéricos. É verdade que vostedes nos apoyaron, sempre yo digo e sempre yo agradecerei na mentras sexa presidente. Señoría, Galicia vai a seguir exercendo as súas competencias. Hai dúas posibilidades: exercer as competencias e gastar e deixar de ver, ou exercer as competencias, pagar e manter os servizos públicos. Eso é o que estamos facendo. Exercer as competencias, pagar e manter os servizos públicos. Señoría, a segunda cuestión que estamos facendo é garantir o noso autogoberno. Garantir o noso autogoberno é manter unha comunidade autónoma que paga. Garantir o noso autogoberno é manter unha comunidade autónoma solvente. Garantir o noso autogoberno é non ser, en ningún caso, unha comunidade autónoma que poda ser intervida polo goberno de España. E por eso Galicia, hoxe por hoxe, é a comunidade autónoma máis solvente, a que mantén mellor os servizos públicos e a que en ningún caso, nesta legislatura, na mentras teñemos responsabilidad, non será intervida por ninguna institución, nin europea, nin española. Cousa que lamentablemente está ocurrindo. Vaya rematando, presidente. Señoría, señoría, si vostede cree na autonomía, no estatuto, igual que nos, manteña o apoio a un goberno responsable que blinde non só os servizos públicos, senón que blinde o autogoberno de Galicia. E o autogoberno de Galicia está blindado máis en Galicia que no mes do resto das comunidades autónomas do Estado. Moitas gracias, señor. Señor Núñez Feijóo, un principio básico nun sistema democrático é que os cidadáns avalen un programa de goberno. O programa de goberno que presentou o Partido Popular nas pasadas eleccións decía que non se iban a tocar a sanidade e a educación. E vostedes neste momento o que están facendo é poñerlle unha bomba a sanidade e a educación. E están facendo xusto o contrario do que prometeron en campaña electoral. Eso chamase medir, mentir, eso chamase enganar a xente, que o que están facendo vostedes, o que fixeron en campaña electoral e o que están facendo neste momento. E están sustentando esta reforma sobre falsidades e sobre mentiras. O primeiro que hai que decir é que é falso que o noso sistema social sexa insostíbel e que o problema sexa que houve un gasto desmedido en sanidade e en educación. Porque a realidade o que di é que en sanidade e educación o Estado español ten un déficit moi importante e que hai un déficit social relevante e que gasta moito menos que a media comunitaria. É tamén falso esa noticia que vemos hoxe nos periódicos e que estaría ben que tamén coñecer cal é a súa opinión sobre que o problema sexa que as autonomías se desfasaron en como gastaron e no déficit público que crearon. E que é unha falsidade? O déficit do Estado no ano 2011 o que nos di é que o 60% do déficit que hai é do Estado e o 30%, o 34%, perdón, é das autonomías. E sin embargo o Partido Popular, cando fai os seus axustes de déficit, o que decide é que o Estado só ten que recortar un 20% o seu déficit frente ao 50% que lle impón as autonomías. E isto non é neutral. Isto significa unha política que claramente quere xustificar o ataque que se está producindo neste momento o ensino e a sanidade. Xustificar o desmantelamento do Estado de benestar. E é falso, ademais, señor Núñez Feijóo, que vostede teña que aplicar estas medidas. Só depende da súa vontade política. Ten fórmulas para non ter que aplicalas. Porque son competencias propias. E segundo, porque desde Galiza podemos paralizar estas cuestións. Vostede non nos respondeu a nada. Si temos uns orzamentos solventes que garantían os servizos públicos, por que vai
vai vostede aplicar estas medidas. Señor Núñez Feijóo, vai vostede ou non impugnar, recorrer uns decretos que claramente invaden as competencias e que son injustos. E terceiro, señor Núñez Feijóo, vai dar a cara unha vez neste Parlamento, vai a comparecer especificamente para abordar unha cuestión tan importante que hoxe hai milleiros de persoas preocupadas, porque efectivamente hai moita xente que xa non pode chegar a fin de mes e vostedes están creando aos persoas enfermas un imposto e unha carga. Están deixando a moitos mozos e mozas sen cobertura sanitaria. Cremos que estamos ante feitos moi graves e que vostedes ten que deixar de ser un problema para Galiza.